As traballadoras da residencia de anciáns de Ribadumia seguen resistindo malia as súas condicións laborais. Hoxe retomaron as súas movilizacións. Estamos trabajando todos los meses, 8 días seguidos, 9 días seguidos, 10 días seguidos, en los cuales pues nuestro descanso no existe. ¿Vale? Dentro de esos días de trabajo pues muchas veces no hay personal, con lo cual tenemos que asumir cargas que non nos competen. Piden un trato humano por parte da dirección do centro de DomusVi, reclaman que polo menos se cumpra o convenio. Un cumplimiento del convenio que ya está caduco en el tiempo, que queremos que esto cambie ya de una vez, ¿vale? En función de unas bases humanas, por favor. Arroupando as demandas das traballadoras, tamén familiares das persoas residentes, exixen máis persoal para atender aos seus. Estes centros venden unha imaxe maravillosa, teñen unha campañas de marketing alucinantes que debe ser onde invirten todos os cartos, pero despois os nosos familiares nos damos conta que non se cumplen co personal mínimo de atención directa que ten que haber. Non hai unha cousa tan grave como enfermeiros ou enfermeiras suficientes para atendelos nas 24 horas que teñen que estar prestando este servizo. Como Monse, moitos familiares presentaron queixas ante a actitude dos responsables do centro. Presentamos queixas ante a Consellería de Política Social, ante o Servicio de Inspección, ante a Inspección de Traballo tamén. Pensamos que se nos contesta con evasivas, con boas palabras, con eufemismos, pero que non se está facendo absolutamente nada. E agora vemos cada vez máis noticias nos xornais porque acércase as eleccións, claro, entón hai que vender que sí que se lle presta atención á dependencia e é mentira. A realidade é a que vivimos cando vamos todos os días a ver os nosos familiares. Despois de varios meses sen saír á rúa, esta mañá unha parte das traballadoras manifestouse diante da Casa do Concello de Ribadumia. O líder dos socialistas no municipio amosoulles o seu apoio acompañándoas durante a protesta.